Bueno, pois a verdad é que increíble. Temos que darlle as gracias á xente de Yacar que nos cedeu o coche para vir correr aquí. A verdad é que o coche é unha pasada, nós comodísimos con el, Santi e Dez, traballámoslo moito, este ano estamos intentando tomarlo en serio, a ver, empezamos da mellor maneira posible, a verdad? Bueno, a ver, empezou ben o primeiro tramo, salín fuerte para ver onde estaba, vin que me saliu ben e salimos ao segundo tramo ca mesma idea, pero da mitad na baixada xusto rompeume aí uns tornillos da válvula de descarga do turbo e non soplaba ben, pero bueno, como era baixando, funo lanzando un pouco e bueno, non perdimos moito e dixen, boa, xa estamos, faimos un tramo ben, un mal, isto xa o de sempre, pero bueno, na asistencia desmontamos todo, reparamos, provei ahora vindo antes do primeiro tramo, vin que volvía a funcionar ben e nada, volvín salir ahora o tramo o primeiro da tarde e outra vez o máis fuerte que puden para que non me colleran os de atrás, vin que ben e ahora, bueno, apretei con un margen, bueno, con margen isto tampouco sabes cando é, pero bueno, para que non me colleran e asegurar o segundo posto, sabía que o primeiro é pillalo é imposible, pero bueno, contento, o coche foi perfecto, acabamos, que é importante, e ben. Sensación moi boa, porque esta vez normalmente sempre é culpa miña, pero bueno, esta vez chegaronme tarde as pezas, non salimos como queríamos, pero bueno, para ser todo a última hora moi ben, ademais aquí que é como se fora unha casa, porque son de aquí de moi cerca, é moi ben, a público aquí, meus pais, a afición, moi ben, moi contenta, a verdad. Bueno, pois a pesar do resultado foi bastante complicado porque, bueno, tuvemos problemas nos dous primeiros tramos, por suerte conseguimos solventalo na asistencia e, bueno, salimos os dous últimos a intentar remontar e conseguímoslo. Bueno, a verdade é que é unha xornada moi boa, non? Arrancamos a un ritmo moi tranquilo, xa que non fixéramos absolutamente ningún quilómetro no coche ata chegar aquí, e bueno, sentímonos cómodos, compenetrados outra vez como ano pasado, creo que con un bo ritmo nas segundas pasadas e nada, super motivados con este novo coche para a tempada e con ganas de que comece o campeonato.